Bos días, bon día a todos. Nada, eu simplemente comentaros que son Manuel Rodríguez, un dos técnicos da Fundación Centro de Estudos Regionais, de Portugal. Como ben dixo o Xío, pois representamos o que son as tres universidades de Galicia e as tres universidades do norte de Portugal. Entón, eu que vos vou a falar, basicamente, do que vedes aquí, do que tedes no programa como a participación dos actores territoriais neste proceso estratégico. Basicamente, pois, o que sí que nos gusta destacar en toda esta parte é que esta estrategia pois ten unha parte pois, de moitísima participación. Entón, consideramos unha estrategia participativa, iremos vendo, pero un pouco para adiantarvos o que imos a falar. Quería, cando pensaba un pouco na presentación, quería un poquinho pois, incidir nesta pregunta que fixemos, é dicir, fixemos unha enquisa no que na web do proxecto, na web do proxecto do Marmiño, para que a xente, para que a sociedade en xeral pudera un pouco opinar sobre se consideraba que debería existir unha estrategia para este territorio. Como vedes aí, bueno, prácticamente temos como un 98%, un 95% de xente pois que indicou que sí que era necesario, é dicir, estaba xente moi de acordo ou de acordo en contar con un documento ou unha estrategia deste tipo e despois, obviamente, co seu correspondente plan de acción. Ben, por lo tanto, simplemente para un pouco introducir isto, o que vos comentaba antes, é dicir, estamos falando dunha estrategia que consideramos, é dicir, nós pola nosa experiencia, que a través do ámbito, xa sexa técnico, científico, académico, consideramos que é unha estrategia participativa. Vale, é dicir, contamos con apoio e con as ferramentas necesarias para intentar facela o máis participativa posible, é dicir, evidentemente, sempre todo se pode facer, evidentemente, contando coa experiencia mellor e mellorando as cousas, pero consideramos que é unha estrategia perfectamente participativa e consideramos sempre a participación como unha fase fundamental de todo este proceso estratégico, é dicir, tanto por parte da Fundación e por parte das universidades, como tamén por parte dos outros socios parceiros do proxecto, tanto da Cima Tomiño, como da Deputación, o que tamén agora a defender a Mina. Unha cosa que tamén é interesante, que a estrategia en sí mesmo, igual que a participación, tamén foi ou contou con un gran dinamismo, foi tremendamente adaptativa e tamén flexible, é dicir, todo o que vai sair, evidentemente vai sair, estamos nese momento, que temos un documento estratégico que evidentemente plasma todo este proceso, pero tamén sabemos que nos tempos nos que nos movemos temos tamén que estar sempre en continuo cambio e sendo tamén estar predispostos para cualquier tipo de adaptación porque as cousas van cambiando. ¿Vale? E despois, por último, simplemente decir que incorpora tamén nesta parte da estrategia de participación o que é a visión de técnicos, académicos, tamén todo o que ten que ver con a representación política, sociedade civil en xeral, así que podemos decir que temos os diferentes actores presentes nesta parte. Ben, entrando xa directamente no que na propia participación, como vedes aí, realmente, o ano 2017 marca o que podemos considerar como inicio desta participación, deste proceso estratégico máis participativo, basicamente con unha primeira ronda de reunión cos alcaldes, alcaldesas, representantes de Cámara, de cada lado do territorio. Despois veremos un poquinho máis desenvolvido que cada unha destas partes, pero simplemente para que teñades o esquema. Despois, no 2018, o 21 de xuño deste ano, pois fixemos o primeiro foro do Río, no que, despois de traballar un pouco todo o que era esa parte de análise, diagnose, etc., de todo o territorio, presentamos un primeiro borrador da estrategia e tamén desenvolvimos nese mesmo foro unha serie de mesas sectoriais que consideramos que eran fundamentais inicialmente para ter xa un soporte para poder seguir e continuar co proceso participativo e continuar co desenvolvemento da estrategia. A partir de aí, nese mesmo ano, 2018, neste mesmo ano, fixemos diferentes reunións desas mesas sectoriais que comenzaron no foro, que foi como o lanzamento de toda esa fase participativa. Fixemos tamén diferentes encontros territoriais con diferentes tipos de actores, colectivos, etc. Tamén incorporamos no que foi na página web do proxecto
unha enquisa, tedes aí a página web do proxecto, pois en o momento que queres consultar cousas, e despois rematamos pois aquí, neste segundo foro, pois tamén un pouco presentando tanto estas conclusións da parte da participación, como do que tamén falaremos despois do día sobre o propio documento estratégico. Ben, como vos comentaba tamén, non é relevante as datas, evidentemente, pero sí que é relevante que nos, nesa primeira ronda de reunións, pois reunímonos con os diferentes alcaldes, alcaldesas, os presidentes das cámaras deses concellos, que son basicamente os concellos que son de fronteira estricta, das dúas ribeiras do Miño, e nos fixemos unha serie de reunións intentando facer 2 ou 3 concellos para ter esa representación, e fundamentalmente para que? Pois, bueno, para ver as visións que había, para coñecer cal é a problemática, as visións, etc., dende un punto de vista, obviamente, territorial. Vale? E tamén, por suposto, aproveitamos nese ano 2017 para presentar o que era a estrategia e que foran, pois, coñecendo o que se estaba traballando. Por lo tanto, vedes aquí os 13 municipios que están considerados dentro do que é desta fase de participación, e despois do que inicialmente se falou. Falamos de moitas cousas, pero todo concentrado neses sectores productivos, nesa gobernanza, nesa mobilidade de servizos, no turismo e tamén na cultura e no comercio tradicional, porque inicialmente, despois explicará seguramente un poquinho máis isto, pois eran como os eixos, os grandes liñas que consideramos que había que tratar nesta estrategia. Ben, seguimos con esa evolución da participación. Primeiro foro do rendimento transfronterizo. Tivemos simplemente para que tenedes un pouco os datos de participación, 90 inscritos no foro, 82 asistencias e o 90 e pico % da xente que se inscribiu estivo nese foro. Consideramos que é unha participación elevada para este tipo de eventos. E, básicamente, como vos decía antes, o objetivo era presentar o primeiro borrador da estrategia e iniciar os traballos diferentes nesas mesas sectoriais que xa dentro do mesmo foro, do foro, se desenvolveron e que iniciaron a partir de aí o que foi a participación, por así decirlo, de forma máis estricta. Seguindo, mesas sectoriais. Fixemos diferentes reunións sectoriais, encontros sectoriais, tamén agrupados por, como vos decía antes, por eixos estratégicos, por grandes liñas de traballo, etc., no que queríamos obter diferentes propostas para, sobre todo iso, que estábamos traballando. Entón, simplemente, dicir que se desenvolveron nas dúas das vilas do territorio e aquí un conxunto de datos tamén que son interesantes, porque fixemos 4 mesas, contamos con 94 asistentes en total, é dicir, cada mesa, vedes aí que as mesas teñen máis ou menos, é dicir, un maior número ou menor de representantes ou de participantes, pero a media de participación por mesa foi de 23, 24 persoas por mesa, cousa que tamén, para unha mesa de traballo sobre un ámbito concreto, consideramos que tamén foi bastante exitoso. Vale? Despois, simplemente última parte de ano, é dicir, no que foi no mes de outubro, basicamente, concentramos as reunións, a segunda ronda de reunións con os alcaldes e con todos os representantes que decíamos locais. Por qué? Porque queríamos un pouco, viñamos de 2017 con unha idea, nun ano, evidentemente, cambiaron moitas cousas en canto a forma de coñecer o territorio, por suposto, por a nosa parte, pero sí que é certo que o que queríamos era un pouco legitimar todo o que estábamos obtendo, esos resultados que estábamos obtendo de todo o que era o proceso de toda esta análisis do territorio, e buscábamos traballar xa directamente con todas as propostas que saían das mesas, do foro, etc., no que era un plan de acción xa para o territorio, un plan de acción concreto, específico, en base a todo isto. E despois, simplemente indicamos tamén que houve, como dicía antes tamén, diferentes reunións con outros representantes do territorio, actores directos do territorio, como vedes aí algúns exemplos, con grupos de desenvolvemento rural, con grupos de territorio, tanto evidentemente, de Galicia como do norte de Portugal. Tamén tivemos unha moi interesante, personalmente moi interesante visión sobre o río, coas capitanías do Porto de Camiña e
ganancia naval do Miño, unha visión moi interesante do río, e despois, por suposto, outros no ámbito institucional, ámbito productivo, económico, etc., como Xunta de Galicia, Cámara de Comercio de Tui, etc., entre outros. Ben, e agora vos, porque sí que considero que é relevante, porque como estábamos falando, e falaba tamén antes moi ben a presidenta da Deputación, datos sobre a enquisa que fixemos a través da web. Tivemos diferentes actores territoriais, reunimos con diferentes, pero tamén hai unha interesante carga, unha importante carga de resultados e de análise a través da sociedade civil. Entón, como vedes aí, bueno, tivemos máis ou menos un 53% de persoas, é dicir, de homens e un 47% de mulleres que participaron nesta enquisa. As franxas de idade, como vedes, están concentradas entre os 31 e os 45 anos, é dicir, falamos prácticamente un 65% da xente que participou nesta enquisa a través da web de Smart Miño, está concentrada nese rango de idade. Tamén creo que é bastante interesante destacar. Preguntábamos cousas como, por exemplo, cales consideraban que eran os principais valores que tiña o río. E falaban, pois, como ves aí, isto tamén é bastante, non digo chamativo, pero tamén vedes como hai un reparto prácticamente, non digo equilibrado, pero sí que destacan basicamente os aspectos culturais e históricos do río, aspectos de identidade, aspectos ambientais. Está bastante repartido, é dicir, que temos un territorio, por así decirlo, pois un pouco completo, non? Pode decir. Cousas que se falan tamén nesta enquisa. Esta enquisa ten, como vedes, unha carga cuantitativa, é dicir, máis de dato concreto, pero tamén queríamos incorporar aspectos cualitativos, porque consideramos que para facer unha estrategia territorial na que hai unha identidade, etc., pues tamén queremos saber cales son os elementos tamén que a xente destacaba como deste territorio. E vemos que a xente indica calidade de vida, por exemplo, indica a paisaxe e a natureza como elementos moi relevantes, o río en si mesmo, que xoga un papel fundamental en todas as reunións, encontros, etc., que tivemos, o río sempre como un dos eixos vertebradores ou máis importantes do territorio, ao comercio, a pesca, e despois tamén o patrimonio histórico e cultural, que son basicamente o que reflexan os resultados. Depois, isto interesoume incorporarlo porque sei que ás veces moita xente non conhecemos o que hai nos servizos ou as cousas que hai no territorio. Aquí preguntamos sobre o conhecemento que tiña a xente sobre os servizos de emprego transfronterizos. Se existe, ou non se sabedes que existe unha oficina de EURES, é dicir, da europea, para servizos de emprego, para traballo. Entón, chamou a atención que o 58% da xente non o conocía, o 42% sí. É interesante, porque moitas veces non sabemos, moitos de nós, cando saímos das universidades, de onde buscar traballo, etc. Pois eu outro día estaba nunha reunión, concretamente dentro deste proxecto, e estive consultando as ofertas de emprego que hai. E a verdade é bastantes ofertas de emprego. Chamou a atención tamén a mí a título personal, e igual isto tamén é interesante para moita xente seguramente que lle poda servir. Pregunta interesante, pregunta de moda, pregunta de prensa. Gustaríamos ter un mesmo horario no territorio do Miño? Pois sabedes aí. Moi de acordo, un 55% da xente di que está de acordo moi de acordo e de acordo. É dicir, temos prácticamente aí un 80% de xente que lle gustaría ter o mesmo horario. Parece unha cousa non moi relevante, pero pensade no sector industrial, pensade, non sei, teño unha empresa en Galicia, abro as 9 da mañá, preciso un proveedor portugués, e non está todavía aberto, e necesito algo. Bueno, pois esas cousas saen a veces tamén nas mesas, non son cousas que se xeran mellor tan relevantes, pero sí que é interesante tamén destacadas. Despois, unha das preguntas tamén que dos temas que máis saen nas mesas e nas reunións é o tema da creación dunha marca turística para o territorio. Unha marca turística transfronteriza que englobe diferentes cousas, que podemos falar do turismo somente, que pode incluir os produtos endóxenos, produtos agrarios, etc. Pero como vedes aí, moi de acordo, prácticamente un 75% da xente que participou nesta enquisa, vale? Despois tamén fondos europeos que se invertiron ou se investiron no territorio. Foron suficientes ou están sendo suficientes ata de agora?
pois moita xente, aquí sí que hai bastante reparte, xente que mostra un de acordo en desacordo, porque moita xente tampouco é recoñecedora da realidade, hai xente que está en desacordo tamén con esa aí nun 32%. E despois unha pregunta que tamén pois sí que é moi importante, que é o tema da actuación da Axencia da Axencia de Cooperación Europea de Cooperación Transfronteriza como unha axencia de desenvolvemento territorial. É unha pregunta que dicía máis concretamente se tiña que dedicar especialmente esta AFT ao desenvolvemento territorial. Como vedes tamén, o resultado é bastante claro a favor de que é unha das súas principais funcións. E, ben, para rematar, simplemente incluir algunhas cifras a maiores que teño máis ben pola miña evolución en todo o que foi este proceso de estratégico e participativo. Fixemos, concretamente, creo que son 47 encontros e reunións no ámbito territorial durante todo este proceso estratégico, pois en 45 para un pouco para redondear. Calculamos que en torno a unhas, máis ou menos, 420 persoas que participaron directamente, porque moitos deles son representantes de asociacións, etc. Entón, pois, englobaría máis xente. No primeiro foro, como vos dicía antes, 90 persoas, nas mesas sectoriais 94 persoas, visitas á web de Smart Miño, 1000 persoas. No segundo foro, este foro que estamos aquí, tiñamos 100 inscritos, e despois, bueno, pues, tamén un pouco entre diferentes encontros, reuniones, etc., pues, tamén calculo unha cifra de máis ou menos 300 persoas, é dicir, que estamos falando, evidentemente, de que sí, que estamos falando dunha estrategia participativa, e participativa tamén porque se puxeron as ferramentas para que todo o mundo pues, pudera participar e aportar as súas visións, as súas ideas, as súas propostas, e moitas delas, evidentemente, están nese documento. Por tanto, a idea de incorporación da participación no documento estratégico. Non máis, pola miña parte, moitas grazas. Agradecer, por suposto, a organización deste evento e cada cosa, pois, tedes o meu contacto. Nada máis. Moitísimas gracias. Vou basicamente explicar nuns 20 minutos, media hora, a estrategia, como quedou despois de todo o proceso que acaba de explicar o técnico da Fundación CER, Manuel Rodríguez. Eu son Valeria Paúl, son director da Fundación CER nestes momentos, que é a fundación que está conformada polas 3 universidades de Galicia e as 3 públicas do norte de Portugal. No norte de Portugal hai máis universidades e basicamente o que fixen neste rol, neste traballo, pois foi coordinar o que foi, despois falaremos un pouco diso, a participación de profesores das distintas universidades do ámbito euroregional. Entón, imos empezar, vou ser un pouco ás veces provocativo, porque considero que hai que provocar un pouco a estas horas da mañá, que estades seguramente medio dormidos, e tamén é importante, creo, facernos preguntas, non? Facernos preguntas máis de fondo. Por que unha estrategia? Isto é a pregunta que seguramente tería que estar diante de todo, pero é unha cuestión que sei en moitas ocasións, porque neste proceso eu polo menos escoitei cousas tipo porque o pide o proxecto. Non? Xa está, como que o pide o proxecto, facemos unha estrategia. Vale, esta é a típica resposta que eu creo que é, pois, como moi... Sinto a resolución, vese fatal, aseguro vos que na pantalla se ve moi ben, non? Sería a típica resposta burocrática, non? Como pide o proxecto, teño que facelo, punto. Sin verdadeiramente formular ou cuestionar por que é necesaria, non? Outra resposta, porque a precisamos para obter fundos. Isto escoiteino moitas veces, non? A estrategia é necesaria porque así teremos cartos. Ben, isto é bastante sinto, pero é poñer, pois, o carro diante dos bois, non? Que hai, non atopei un boi, atopei un cabalo, pero... é poñer o carro diante dos bois, claro. Temos que saber primeiro o que queremos facer e despois pedir os cartos, non ao revés, non facer algo finalistamente para desta maneira facer. Por que verdadeiramente precisamos unha estrategia? Pois porque precisamos unha visión, e esta visión conxunta é indispensable. Só se traballamos conxuntamente poderemos ter un futuro pois compartido, un futuro que podamos construir entre todos, non?
utilicei como imaxe, en lugar de imaxe en blanco e negro, pois unha construcción colectiva, como moi claro, pois o caso dos castelos, non, que se construen en Cataluña, son unha construcción colectiva, entón neste caso sí que hai ese proxecto, non? Exemplos, ben, pois vou incidir. Hai dos plans moi bons, eu non vou falar da calidade de ambos os dous plans, están, para mí, están moi ben os dous, non? Hai dos plans, un é a estrategia, o plano de ação do Alto Miño 2020 e outro é o plan estratégico da provincia de Pontevedra en materia turística. Se nos abrimos os dous plans, imos analizalos, pois resulta que nos dous casos aparecen, non se escoita detrás, verdadeiramente? Sí, pois de verdade que prefiro non falar comigo. Entón, grabación de audio. Xa, pero é que eu prefiro, bueno, prefiro non falar con micro, sinceramente. Se me escoitan, non sei, prefiro, non me gusta falar comigo. En fin, pois eso. Se miramos os dous plans, nos dous casos hai, obviamente, sección equiturística, porque todo é turismo, e aquí hai uns eixos e unhas determinadas programas que son específicos turísticos. E nos dous casos temos produtos turísticos. É dicir, que hai que crear produtos turísticos. Insisto, non vou entrar na bondade ou non destes plans que están aprobados desde hai moito tempo. Imos ao caso do Miño e atopamos Alto Miño, turismo en espazo rural, visitación de fin de semana, turismo de lazer, o Alto Miño como espazo de fruición do patrimonio, turismo de natureza, turismo histórico-cultural. Ben, imos á provincia de Pontevedra e atopamos turismo de natureza como estratégico a desenvolver. Hai match, non? Como en Tinder? Sí. Turismo cultural, sí. Turismo litoral, ui. ¿Significa esto que en Alto Miño non hai turismo litoral? Pregunto, obviamente que o hai. O que estou dicindo é que aquí isto non conecta, non? Turismo deportivo. Pode ser que estea dentro de alguna destas cousas, que de feito está, pero non está posto exactamente igual. Turismo rural, está. Turismo termal, non está. Pode ser que non o haxa, aí non. En fin, é para que vexades que isto non engancha. Non engancha, non? Non digo que estean ningún nin outro mal, non me estou metendo na calidad dos plans, que insisto, creo que nos dos casos son bons plans. Pero, por que é necesaria unha estrategia? Pois aquí o tendes. É simplemente collendo produtos turísticos, que son palabras compartidas. Xa non me vou por na arquitectura do plan. Estou falando de cando miramos a sección produtos turísticos nos dous plans, sucede isto. É dicir, que as palabras son compartidas, non hai dúbidas sobre o concepto, non? Si te parece ao final. Ben, sucede un pouco isto, non? Isto é un cuadro dunha pintora que están falando a mesma lingua, pero tal vez están lonxe, ou tal vez custa de comunicarse entre os dous, non? En planificación estratégica, como se fai un plano estratégico? Isto é o que explico en moitas ocasións en clases dos alumnos, pero que creo que é interesante un pouco sacarlo aquí a colación. Primeiro de todo, as estrategias de onde xorden? Pois xorden de intentar posicionar originalmente empresas, despois territorios, ante a incertidumbre. É dicir, ante cambios constantes, é necesario ter unha idea do que se quere facer. Porque a planificación tradicional non era capaz, en moitas ocasións, de facer isto. De feito, hai autores, que sei que abaixo unha nómina bastante longa, que contrapuxeron a planificación tradicional versus a planificación estratégica. Por exemplo, a planificación tradicional reacciona. Hai un problema e reacciona. A planificación estratégica non reacciona, é proactiva. Que significa isto? Que, aínda que non haxa un problema, está planificando, está pensando que se quere facer nese determinado territorio. Insisto que isto nace no mundo das empresas, pero despois desenvolvese no territorio. Por exemplo, a planificación tradicional, eu creo que aquí hai moitas persoas da administración local, saben que ás veces, sobre todo por un caso moi concreto, no caso galego polo menos, que son os plans urbanísticos, ao final parece que o que está aprobando é o plan en si mesmo, porque xa tes unhas ganas de aprobalo despois dun proceso de X anos, que non me vou dicir canto, que polo menos no caso galego, polo caso portugués non podo falar, pero tes tantas ganas de aprobalo que ao final xa é o plan, e acabas con iso porque acabas, normalmente, xa a media está encima da mesa, non? En cambio, a planificación estratégica, un plan en sí non é tan importante como chegar a producir cambios. É dicir, o documento non é a finalidade en si mesma, é un mecanismo. O plan, no caso tradicional, é un produto final. É dicir, convértese nun tótemo final dun camiño. En cambio, na planificación estratégica, enténdese que o plan é un compromiso, e que, por certo, está sometida a cambios constantes. É dicir, que pode ser que un plan
nunha versión nun determinado momento estea ben, pero a continuación, ao cabo dun ano ou dous, iso se cambie e sexa distinto. A planificación tradicional é vinculante, todos sabemos o que implica, non? De feito, volvo ao caso galego, non podo falar polos compañeros portugueses, pero a cantidad de sentenzas judiciais que hai nestes momentos sobre plans urbanísticos en Galicia é algo que mete bastante medo. Por qué? Porque é vinculante, hai 50.000 afectacións, hai 50.000 historias, non vou entrar, isto é un tema que además se acaba convertendo en disciplina, en subdisciplina dentro do dereito, non? Que é o dereito urbanístico, que todo un mundo é verdadeiramente moi autónomo, non? A planificación estratégica asume que non é vinculante, é indicativa. Non podemos obrigar a ninguén a facer iso. Entón, por lo tanto, non entramos nos debates nos que hai que entrar na planificación tradicional. A planificación tradicional ten que tocalo todo, porque senón é problemática. A estratégica asume que é selectiva, collerá determinadas cuestións, non as collerá todas. Claro, poderedes criticar a continuación, ao final desta charla, que foi o que se colleu e que foi o que non se collei. Perfecto, era selectiva. É dicir, a nosa intención non era collelo todo, non podía selo, porque non estamos facendo un plan tradicional, estamos facendo un plan de tipo estratégico. A planificación tradicional basease a efectos de futuro na tendencia, máis ou menos isto vai ser así, ou vai se coller nesa dirección. En cambio, a planificación estratégica basease nunha visión, en que é o que se quere de cara ao futuro, non tanto en cal é a tendencia esperable, que sería o que se faría en planificación tradicional. A planificación estratégica tenta, polo tanto, coller unhas determinadas ideas forzas, optar por unhas determinadas opcións de futuro e uns determinados proxectos chave. Insisto, non se pode obrigar a ninguén a facelos, porque é un plan estratégico, pero a idea é poñelos encima da mesa. Eu tiña un profesor de Nación Territorio que dicía sempre: o importante en moitas ocasións non é que sexa vinculante, senón que alguén o diga, porque eso despois, tarde ou temprano, acabará sendo algo que se falará diso no futuro. Ben, pois é algo ou é un argumento bastante forte. Saltome a definición, en todo caso, na planificación estratégica é fundamental a participación cidadá real, e subliño real bastante. Por qué? Porque temos que articular os actores que falan en distintas longitudes de onda, porque temos que buscar un compromiso e porque precisamos un documento claro. Se o documento non é claro, non se entende. Se non se entende, non vale para nada. E isto é moi importante subliñar. Despois, é complementario con outros tipos de plans? Sí, por suposto. Que tipo de estrategia intentamos facer? Ben, pois en moitas ocasións non hai documentos deste tipo, porque non temos estrategias territoriais transfronterizas. Por lo tanto, de entrada, fixemos un tipo de plan que non é demasiado habitual. Onde atopamos este tipo de plans? Non é demasiado habitual, despois falarei un pouco disto. Pois clarísimamente no caso europeo nas macrorexións. Nas macrorexións europeas sí que temos isto, pero claro, ademais de que o arco atlántico pois non, de momento non está constituído o nome que tiña que ter, son documentos moi macro para espazos, para ámbitos moi grandes, con máis, algúns deles seguro, con máis de 50 millóns de habitantes. Ou ás veces accións moi micro, pero non temos plans a esta escala intermedia. Antes falouse disto, moi interesante. Temos moitos documentos de análise, temos moitos informes, temos moitas axendas, temos tropecientos mil documentos. De feito, calquera cosa que fagamos nestes momentos, temos unha acumulación de papel, por sorte nestes momentos xa non tanto papel, senón PDFs, bastante alucinante. Pero en moitas ocasións non son estratégicos. É dicir, non están priorizando o que se quere facer, porque ás veces nin din que se quere facer, simplemente un documento de análise, etc. Ben, hai moitos documentos deste tipo, pero que non fan o mesmo que se intenta facer aquí. Eu quero partir disto, e xa sei que isto é un tema controvertido, pero hai moitas críticas aos proxectos Interreg. Desde Bruxelas, clarísimamente, hai non sei cantos informes xa nestes momentos da Comisión ou de institucións que están por ali, ou a investigación aplicada. Por qué? Pois porque en moitas ocasións, isto tamén, o profesor de Nación Territorio Distinto que tiña eu, finais dos anos 90, el dicía, sabes cal é o problema? Anos 90, estou falando de hai 20 anos, isto xa empeza a ser un pouco prehistoria, empeza a preocuparme. Dicía, sabes cal é o problema dos proxectos Interreg? Que se colle un lado, collese outro, un non diálogo con outro, ponse un canutillo, el dicía nese momento canutillo, creo que agora xa non lle chamaríamos canutillo, e mándase a Bruxelas, non dicía el nese momento. Obviamente, esta non é unha situación exactamente actual, sabedes, todos que traballades en proxectos Interreg, que a cousa é bastante máis complicada nestes momentos. Pero, dicir que non vai por canutillo. Senón, a cuestión, en todo caso, é que en moitas ocasións seguen sendo actividades disxuntas. E, polo tanto, sí que en moitas ocasións hai problemas porque non se articulou unha estrategia clara entre os dous lados. E faltan estruturas de cooperación estable. Neste sentido, as AECTs son un progreso evidente como estruturas de cooperación estable, pero tamén nestes momentos empezan a aparecer moitas críticas sobre as AECTs, lo que tampouco vou ocultar.
En moitas ocasións porque se di, e cal é o seu proxecto? Cal é a súa estrategia? Ben, pois aquí temos un caso de ECT que está buscando unha estrategia, é dicir, que non se lle pode aplicar a crítica que está explicando en moitos lugares de Europa, non? En todo caso, temos un cambiante marco conceptual orzamentario transfronterizo, estamos continuamente cambiando e ademais estamos xusto nun momento complicado porque estamos en 2021-2027 ás portas, pero ainda non sabemos como van ser ese mundo que se está abrindo, co cal continuamente cambian as palabras, cambian o léxico, cambian os conceptos. E hai que asumir a complexidade. A complexidade é, temos moitos actores e non podemos deixar de mencionar ou deixar de traballar con algúns dos actores porque nos interese máis ou nos interese menos. Isto xa o explicou Manuel, co cal non vou volver a explicar todo isto. Este foi o proceso que seguimos para a elaboración da estrategia. En todo caso, moi importante subliñar o rol que lle demos a participación. Entre o primeiro foro e o segundo foro, a grandísima diferenza, o grandísimo cambio é que polo medio pasou a participación. Digo isto porque algunhas cousas que vou dicir a continuación ides ver que cabería moito, se vos mirastes o borrador, que espero que todos sí, cabería moito respecto ao primeiro borrador. Isto foi un dos debates que tivemos dentro das persoas que estivemos liderando este proceso. Tiñamos que ter un borrador inicial en coiros, é dicir, que non estivese sometido a participación. Isto é un debate que é como o ovo e a galiña, nunca o sabes. Que é mellor, si ter o documento ou non o ter. Nos pensamos que era mellor ter, porque é moi difícil participar e falar sen ter, polo menos, información de base, polo menos. Que isto foi o que intentamos ante todo. Pero é certo que en moitas das mesas, e isto foi así, entrouse a criticar moito a estrategia. Eu dicía, porque en algunha que estive, dixen, por min perfecto. Non? É dicir que o que se trata precisamente de mellorar esa estrategia. O que se trata precisamente de entender que iso era un borrador e que agora o que se está facendo é cambiálo en función do que vai saindo no proceso polos procedimentos que explicou Manuel perfectamente. Que hai que aparece na estrategia? Isto está bastante parecido ao que xa coñecedes. A análise. Que sentido ten a análise? Alguén me dixo nestes meses que non tiña sentido facer toda a análise previa. Eu isto creo que non é así. En planificación estratégica, en moitas ocasións hai a tentación de dicir non hai que ter datos, hai que directamente xa dicir que hai que facer. Home, non, pois o que hai que facer, se non o baseas en saber que tes de partida, é bastante complicado. Entón, esta análise é necesaria. Por que? Conversa de onte, non vou dicir con quen, pero conversa moi interesante, non? Falando de avellentamento, de cambio demográfico, no conxunto da raya hispano-portuguesa. Dicíame, bueno, que na raya do Miño todo vai moi ben, non? Todo vai moi ben, estrictamente en termos demográficos, se collemos unha imaxe global. Se collemos as imaxes concello por concello, ou xa non falemos parroquia por parroquia, ou freguesía por freguesía, a situación é moi heteroxénea. Por lo tanto, temos que ter en conta que os datos de partida teñenos que informar que a situación demográfica, todo o que ten que ver con poboación, é bastante distinto ou depende moito, non? Estes mapas están xa nestes momentos no borrador que tedes en internet, non? Por exemplo, o primeiro é a cambio de poboación e este, que non se ve nada, este creo que é a idade media, a función de cal é a idade media da poboación destes distintos concellos. Educación, non? No caso de educación, había moitas cuestións que se traballaron nesta análise. Mercado de traballo, o tema do solo industrial, isto é un tema que saiu permanentemente nos debates, a cuestión de onde está o solo industrial. Bueno, fixemos un esforzo para cartografiar onde están estes momentos. Dicíanos, bueno, que falta algún, bueno, precisamente, era o de, nos fixamos a partir da información que tiñamos. Podemos incorporar agora determinadas cuestións que nos equivocamos, porque na información de base non necesariamente está todo ben sempre. Na estrutura económica, por exemplo, en materia turística, non? É dicir, entender que o eixo litoral, todo o que é a zona litoral, ten moita máis participación turística que non o que o interior. Ben, este tipo de cuestións tamén se traballaron na parte de análise. As experiencias de servizos de distinto tipo compartido, os recursos endóxenos, a mobilidade, hai toda unha serie de traballos que se fixeron de base, de análise, para intentar entender como funciona este territorio e, polo tanto, como planificalo adecuadamente. É moi importante, isto quero sublinhar moito, no noso caso, antecedentes de cooperación. Nos non partimos, como noutros territorios tal vez, de aquí non había nada. Aquí hai unha riquísima experiencia de cooperación e de traballo común. E aquí, obviamente, hai que subliñar, ante todo, Galicia Norte de Portugal. Este ámbito é un ámbito que leva funcionando cunha dinámica moi forte cooperativa a esta escala, a escala que nos chamamos Eurorrexión, non? Ainda que non é un término oficial, pero todo o mundo utiliza Eurorrexión,
este ámbito leva funcionando desde polo menos principios dos 90, senón desde finais dos 80. Por tanto, é un ámbito consolidado no que hai un traballo, hai un discurso, hai unhas estrategias que se fan a este nivel. Obviamente, xa nos anos 2000 había novos actores, moitos tipos de novos actores. Xa habían uns intentos de facer unhas organizacións meso, xa saíra o eixo atlántico, etc. En estes momentos temos aínda moitos máis actores, porque xa hai moitas destas organizacións meso que estaban previstas, constituídas como a ECT, sinto que non se vexa nada, e temos as eurocidades, por exemplo, ou temos a Reserva da Biosfera Transfronteriza. É dicir, que os actores e todo o que se foi desenvolvendo na fronteira galego-portuguesa é moi potente e hai moita riqueza. Na estrategia están os diagnósticos, e aquí quero subliñar o traballo brutal que levou sobre todo Francisco Carballo, que está aquí na Universidade do Miño, nestes diagnósticos, que estaría moi ben que todo o mundo estivese mirado a fondo, porque moitas das cousas que saían ás veces as mesas eran problemas que xa estaban detectados, ou xa os dicíamos, e dicer que obviamente, cando se facía o plan de acción, tiña que ver ca detección de problemas que estaba feito previamente. En todo caso, de cara ao documento común, posiblemente faremos un diagnóstico xeral do territorio, porque tampouco consideramos que se pode traballar moitísimo en moitas frontes, moito máis subliñando cales son as cuestións fundamentais. No marco estratégico, traballouse, obviamente, falei desa escala, a escala eurorregional, documentos que son moi importantes para o territorio en conxunto, RIS3 ou PIC, tamén documentos producidos desde o que sería a escala de referencia do lado galego, e tamén a documentos producidos a nivel local, como, por exemplo, a Xenda Estratégica da Cooperación Transfronteriza e Cerveira do Miño, e o mesmo documentos desde o lado portugués. Todo isto está xa traballado, incorporado na estrategia, e, obviamente, é base para o que facemos aquí. Asúmese. Ben, que se dicía no primeiro borrador? Isto xa teríades que saber, porque isto é unha diapo do anterior foro. Pois utilizábanse cinco grandes eixos estratégicos: sectores productivos, redes de gobernanza, mobilidade de servicios parcillados, turismo sustentable, cultura e comercio tradicional. A participación estruturouse nisto, é dicir, o traballo fixose a partir de aquí. Isto foi a base de partida. O que vos vou explicar a partir de agora é como acabou cristalizando, e hoxe o último día, non? Isto como nas bodas, ou falades hoxe ou calades para sempre, non? Eso non é exactamente así, pero é un pouco para incentivar que faledes, pois hoxe o último día, obviamente, para intervir. Non sei se o de calar para sempre dice en Portugal ou non, pero en Galicia sí que sí. Entón, que temos? Pois temos estes cinco sectores, estes cinco eixos estratégicos, que estaban no primeiro documento, e como se reconfigurou isto? Ben, o primeiro que apareceu é o río. Diredes, por que o río non estaba? Bueno, pois, en fin, non estaba. Decatámonos, e isto foi algo que aprendemos no camiño, que o río é o vector. É dicir, que lle temos que dar unha importancia argumental brutal e central, porque o río é importantísimo. Isto bebe de moitos lados, de acordo? Un pouco intentarei falar diso, pero o río non pode ser esquecido nunha estrategia territorial sobre o río Miño, pois o río é o argumento, é un argumento central. Ben, grazas, isto foi o voso traballo, foi a vosa participación, a vosa voz. A cuestión da gobernanza saiu, reforzouse, creo que moi forte en relación ao que estaba, e aí xuntouse a cuestión de servizos conxuntos. Debatemos moito, non me podo extender, a máis creo que sobre que me estou extendendo demasiado, sobre se utilizar servizos partillados ou compartidos en galego ou servizos conxuntos. Isto é un tema bastante complicado de explicar. Ao final chegamos a conclusión que era mellor chamarlle conxuntos, porque estrictamente compartidos en moitas ocasións non o son, co cal é mellor falar de servizos conxuntos os que se prestan para entendernos a nivel bimunicipal ou trimunicipal. Turismo sustentable, isto gañou moita forza, por lo menos na mesa que eu estiven foi un argumento brutal, entón dixemos, bueno, hai que subirlle posicións, porque verdadeiramente a xente ve moito isto. Insisto, isto era un diagnóstico feito un pouco a cegas, unha plan de acción feito un pouco a cegas, a partir, obviamente, do diálogo cos alcaldes, a partir, obviamente, de uns traballos técnicos que se fixeran, como explicou Manuel antes, pero o que estamos facendo é reposicionar os distintos eixos en función de como foi saindo todo isto. Despois, a cultura. A mesa de cultura non estiven, pero parece ser que tamén saiu moito como argumento. A cultura ten que estar como un argumento central e autónomo. Mobilidade e, curiosamente, sectores productivos, que está aquí arriba, pasou ao eixo de todo. Isto, a
na equipa hai polo menos 2 economistas, supoño que non deben estar demasiado felices con este tema, ainda que a felicidade sempre é relativa, non? Pero bueno, isto en parte das cuestións que tivemos de debate foi, bueno, pero isto era previsible, dicir, nun plan estratégico case sempre se fala de economía, e de feito hai moitos sectores económicos involucrados en todo o que se di antes, obviamente en turismo, non? Entón, ao final resulta que a economía, pois como todo, como o río, está en todo. Entón, chegamos á conclusión de que o mellor, precisamente, para facer algo un pouco distinto, era interesante, porque isto xa é obvio, porque obviamente se vai falar disto, pois reposicionar, dicir, bueno, pois é o último, como podría ser o primeiro, pero, non, perdón, podría ser o segundo, o primeiro está moi decidido, pero non por iso perde forza argumental. A cuestión é, isto claro que é obvio, claro que é importante, claro que obviamente no plan estratégico ten que estar, pero tócalle ir ao final. Bueno, isto é opinable, como sempre, se non vos gusta, pois o mellor tamén se pode ver. A cuestión, eixo, o eixo Río Miño. Obviamente, ao final de todo vou dar os números. Non podemos falar de todos os proxectos e de todos os obxectivos. E se algún de vos está esperando que nos próximos 0 minutos fale de todos os obxectivos e de todos os proxectos, é imposible, porque isto non é posible. O que nos interesa moito máis é que entendades a arquitectura, que vexades por onde vamos tiros, e se queredes entrar a falar de algún proxecto ou algún obxectivo concreto, que xa se falou, porque isto xa foi falado nas mesas, pois podemos entrar, pero a cuestión fundamental é que entendades como quedou isto configurado. O río como vector central do territorio. Liña de acción, desenvolvemento da marca Río Miño. Isto é un tema que apareceu moito en múltiples sentidos. O máis obvio é turismo, pero non só. E despois, un tema que está, creo que bastante injustamente ausente na anterior versión. E creo que é un tema central, ou creemos que é un tema central, porque saiu sistemáticamente. A cuestión da sustentabilidade do río, dos usos sustentables. E aquí, por exemplo, pois hai, agora mesmo estou falando de memoria, proxectos concretos sobre, por exemplo, facer estudios sobre a contaminación do río ou sobre a erradicación de especies invasoras fluviales, de acordo? Estos son temas que apareceron e que non estaban originalmente. Vou intentar subliñar cousas que varían respecto á original. Gobernanza e programas de servizos partillados, non? Pois aquí está a consolidación da ECT, pero obviamente a ECT non vai actuar ou non vai operar en solitario, senón que terá un plan de acción, terá un mapa, terá unha ruta que será todo este documento, que debe ser un referente na cooperación no territorio transfronterizo. Reforzar as iniciativas bimunicipais ou trimunicipais de programas de servizos conxuntos e a xestión da eliminación das barreras legais e administrativas. Este foi un tema absolutamente recurrente. Sae nas mesas, sae en todas as xuntanzas cos alcaldes, sae e que as alcaldesas, sae continuamente, sae, pero como sabedes, as competencias ou quen ten que decidir sobre moitas destas cuestións van para arriba, dicir que non dependen estrictamente do que sucede ou do que se decide neste territorio. Ben, hai unha lista de todo o que se di que se ten que cambiar, agora mesmo non a podo facer, pero hai unha lista e todo iso intentarase, ou a idea sería que se promova, como xa se fixo, porque a ECT Galicia Norte de Portugal e moitos outros actores levan moito tempo falando de moitas destas cousas, pois seguir traballando para que as barreiras en materia educativa, etc., pois sexan saúde, etc., emerxencias, etc., sexan corrixidas. E despois, cuestións de gobernanza avanzada, de varios tipos, agora non podo entrar, pero hai varios exemplos bastante interesantes, por exemplo, fomentar redes. En moitas ocasións saía nas mesas, que isto é interesante, a idea de crear, non quero utilizar a palabra, pero que crear observatorios, crear institucións, crear entes, crear entidades, crear plataformas, crear... Bueno, creemos que temos que evitar a profusión de 50.000 cousas, porque non se trata tanto en moitas ocasións de crear novas entidades ou novos organismos, senón sobre todo de pensar que os que xa hai, que son bastantes, traballen moito máis de forma cooperativa. Entón, que hai unha serie de medidas precisamente nesta dirección. Turismo sustentable. Ben, promoción turística, isto é un tema que saiu sistemáticamente, a promoción tería que facerse, ou obviamente hai unha promoción turística de Galicia, hai unha promoción turística do norte de Portugal, en fin, pero debería facerse un esforzo de facer determinada promoción turística no ámbito deste territorio. Desenvolver os produtos turísticos conxuntos, se vos soa isto é o que saía antes, ben, e que hai un catálogo de cales son os do río, gañou por goleada a rede de fortalezas transfronterizas. Isto é un tema que saiu encima da mesa, xa houve proxectos neste sentido, é dicir, xa se fixeron cousas, pero a idea é
consolidar e traballar para que iso se articule como produto. É dicir, que esta é a cuestión que está posta polo menos a primeira, para un pouco para que vexades que tipo de cuestións van aparecendo neste plan de acción. E a gobernanza turística transfronteiriza. Tamén evitando a creación de organismos, non? Insisto, evitando bastante esta duplicidade, pero como se podería facer esta articulación de actores. En cultura transfronteiriza, que apareceu toda unha liña de acción sobre patrimonio e paisaxe, por exemplo, unhas cuestións, facer unha rede de miradores e intentar traballar na sinalética non só efectos turísticos, senón tamén, en moitas ocasións, a efectos patrimoniais, que non é exclusivamente turismo, de forma máis ou menos homoxénea, especialmente o que teña que ver co río, co propio río. Ou un tema moi interesante que saiu a Axenda Cultural Común. A Axenda Cultural Común é unha das cuestións que foi aparecendo, sería ver como se pode desenvolver. En mobilidade, ben, aquí hai tres grandes líneas de acción que teñen que ver ca mobilidade local transfronteriza, que teñen que ver ca conectividade entre todas as áreas do territorio e que teñen que ver ca conectividade externa. Aquí hai determinadas cuestións de infraestructuras, o que sería a mobilidade tradicional, e tamén hai moitas máis cuestións que non son estrictamente infraestructuras, que son unha mobilidade máis branda, de acordo? Antes alguén falou, non sei quen, porque xa me perdín, do tren, pois as cuestións relacionadas co tren foron obxeto de debate, aparecen aquí, distinguindo dos grandes tipos de servizos, un que sería un servizo de proximidade, outro que sería un servizo moito máis de conectividade co territorio. Por rematar, simplemente que vexades como acabou configurado as liñas de acción, isto está relativamente parecido na súa arquitectura xeral en como estaba na primeira versión. O interesante foi que sistemáticamente saíron sempre moitas propostas, moitos obxectivos en sector primario, constantemente, non? E incluso diría que en moitas ocasións de industria se falou pouco, a pesar de que é un tema que aparecía en análise. Por eso vos digo, a análise é algo importante a facer, porque si se detecta diagnóstico de un problema que é solo industrial, pero isto non sai nas mesas, temos que ser capaces de equilibrar nun plan de dicir, bueno, o solo industrial é unha cuestión que está, a pesar de que a maior parte da participación se baseou, traballou moito na cuestión do sector primario. Por rematar, e remato, 6 eixos estratégicos e decidimos por debaixo dos eixos e por debaixo das liñas de acción distinguir entre obxectivos e proxectos, porque obviamente teñen unha natureza estratégica moi distinta. Datos cuanti-macro, isto a min sempre me di moi pouco, pero en fin, 45 propostas de obxectivos, obviamente non pechadas, nestes momentos estamos sometidas para eso, 39 propostas de proxectos, obviamente non pechadas, pero todo isto nace e, sobre todo, vehicúlase a través da participación. É dicir, que en moitas ocasións, de feito diría que a maioría, non fixen a porcentaxe, pero non son nin obxectivos, nin propostas orixinais, senón que están motivadas pola participación que se fixo estes meses. Isto vai ter que concretarse en fichas, aí haberá un traballo posterior, por exemplo, cos sectores implicados, por exemplo, cas posibilidades orzamentarias, e aquí nace un tema que se falou moito estes meses, non? Que é o ITI, non? A idea de ter un investimento territorial integrado como instrumento para vehicular parte, se non todas, por parte destas accións. Eu simplemente quero por sobre a mesa, porque isto é interesante un pouco para que motivemos as neuronas, que tal como están articulados actualmente os CITIs en relación ca normativa vixente, non sei para 2021-2027, ten moito que ver con Europa 2020. Moitísimo, é dicir, con un documento que nestes momentos a propia Comisión Europea xa agocha debaixo das catifas, pero considera que xa está superado. Entón non sei como se van reconfigurar as CITIs, porque non o sabemos no próximo período, ou si que hai algunha indicación, pero a cuestión é, hai que anticiparse a que tipo de cuestións van sair no novo período. Non temos unha estrategia 2030, o que sí que temos, existe, obviamente, é un documento Europa 2030 que está traballando precisamente nesta dirección, pero aínda non apunta exactamente para onde tiran os tiros, non? Entón, sería o primeiro ITI transfronterizo? Se non nos equivocamos, sí, pero pode ser que haxa outro, pero te estivemos buscando, pero se non me equivoco, e se non nos equivocamos, porque vamos discutindo, parecemos que non. En todo caso, como van ser os ITIs post-2020? Non sabemos, esta é unha pregunta aberta. Fin de ciclo, van cambiar moito as cousas, todos sabedes o que é o Brexit, seguro que vos soa, isto está facendo mover moitísimo moitas cousas dentro da Unión Europea, e volvo á orixe das estrategias. Lembradevos o que dixen ao principio, as estrategias nacen para xestionar a incertidumbre. Ben, pois estamos exactamente nese estadio. Moitas grazas.